Bueno, bueno. Hay que estar, hay que estar. Hay que traballar. Ai, vai, ela non vai. Sacad a galiña para fora, facendo o favor, sacad a galiña para fora. Chámame Amancio Ortija. Son traballador, xente de campo, xente buena, xente para tomar en cuenta a la hora de la buena educación. Eu levaba traballando 5 ou 6 anos nunha empresa de construcción. Sacando as galiñas de diante, anda que andan volando por riba de xente, cona! Andan dar ferando todo, non? Está facendo un ruido que nin dios, Por rato chegou outro tipo. Aí vai mellos vestidos e... Hola, por favor, buenos días, dixen. Buenos días para su p***, buenos días tenga. Tenga, a ver se los hai, non? Un moño aquí a máis compara máis... Coen vamos a facer e dixen, eu non quero saber nada disso, Disculpe, non vou empezar a hostia, xa con todos non aguanto máis. María Santísima, por favor. Eu xa viñen pa aquí, traballo a miña horta, non quero saber nada. Teño aquí as meus galiñas, se máis tiña vacas, morreron 2. A miña muller está aí dentro, non quero salir. Non quero salir, xa dixo. Televisión, non lle gusta a televisión. Ande vendo televisión. Por que te acercas tanto que se pode ver así? Ojo non, anda grabando, camarógrafo. Alajo, camarógrafo. Andan grabando camarógrafos nós. Parte de pita, que vai, non te vou levar por diante. Ande, pero a xente anda acostumbrado, máis. Ai, eu non tenho que traballar na cidade, que eu caio na cidade, é máis cidade, máis levar tudo. Era unha cousa importante. O importante é saber a xente que non trada, e la que non para, que non para por outro lado, que vai por o carallo. Vai para dentro. Pasa. Apa, Pepita, pasa por outro lado. Melendi, pasa para lá. Perlita, pasa para aí. Perlita, pasa para aí. Melendi, pasa para outro lado. Pasa para fora, mira, que ansia teño. Sodes ansia viva, póntolle por riba da cabeza, dalle igual. Ai, mellor nem mami. A veces para todo, pero hai que ser unha persona honrada e honesta na vida. Facer traballar, facer con man, traballar cas más. Traballa del coordenador, traballar cas más. Mira, todo rapaz como traballa cas más. Me cago na coneneja, hai que traballar cas más. Eu tiña 5 ou 6, cantas empresas tiña? 5 ou 6 empresas de construcción, na Coruña capital. E dixen, xa non volvo máis, non quero saber nada. Xente gelapollas profunda, pero mira, unha gelapollas. Dixen, non quero gelapollas máis na vida. Aguantando que non saben nin tratar a xente, non saben traballar cas más, non saben traballar cas más. Hai que aprender a traballar, o que traballa é o que se leva despois, o que a vida lle vai ben, non? O traballador, hai que traballar, cas más. Non coordenador é máis capaz, mira por aquí. Queres levar ovos? Hai que frexar. Ou non frexas ou non fresco. Aprender a traballar cas más, non pode ser. Xente hai que aprender a traballar, a facer as súas cousas. Vai haber un apocalipsis a xente non sabe traballar cas más. Hai que xachar, me cago na cona. Cas más, ela, Belita, ábrete. Vou mirar a ver quen é. Na cona. Carajo, baliño. Son de aquí, eu levo vivindo aquí toda a vida. Aquí sabemos xente que sabemos traballar cas más. Mira pa aquí. Estos troncos de aquí. Cortei non sei que, eu cas más. Hai que traballar cas más. E fago ali? E corto cas más, cona. Hai que traballar cas más. Eu cas más, me cago na cona. Sachando cas más. Ela non, mira pa aí. Sacho cas más. Ela, a xente non sabe que sexa cas más. Ai, pájame as galiñas. E fago sumo cas galiñas. Pájame aí. Pasa. Polas tardes, e cando cae a tarde, penso, para min, non quero ir a cidade para nada. Anda xente que parece que son jalapollas. Eu sacho cas más, corto leña cas más, fago esta casa, fixena cas más. Con berros, as paredes fago. E boto para baixo, me cago na cola negra. 2 fillos, tiven eu. Un sei meu informático. Jalapollas profundo non sabe facer nada, parece tonto. Está a cara chea de jaranos, parece un jalapollas. Dan ganas de darlle sesido na boca. Marchou, pa Londres. Onde vou para Londres, vete para o club se queres, dame igual. Para fai algo, aprende a traballar cas más, non aprendeu. Con unha máquina no medio. E eu meu torcista que é medio revirado. Víctor Villa. Víctor Villa, vos dormos, ela. Víctor Villa, va, que non se dorme nada. Que anda na horta, que máis facer para atrás, que máis facer outro, que máis facer outro, que facer na mesma santísima, non me fai ninguén. Quen fai? Fai non eu. Ela non. Quen fai? Logo non. A xente non quere. Pero que facelo. Doulle moito a cabeza, porque non me levaron que se murió que non... Ela non vai para que para outro sitio. Pero estarme do que non corre nada, ela non vai para a presentación. Mas lle dixen, no que dixen, non se pa fora, mas non tipo que non quería. Ora, porque se viu. A ver, dixen, se viu. Non quero
vai subir. Por quê? Porque se não quero. Para ayudante. Só não vai com o tornando para arriba. Agora vai quando vai para baixo. Ela vai para a esquerda. Não dá nada de eu vou fazer uma moderna. Vou fazer uma moderna, com uma gente moderna, não quero fazer nada. Papá vai tomar de chuma, faz da casa. Não sabe trabalhar com as más. Não vai fazer nada. Porque a gente não é ela, pois.